Avalancha de solidariedade na campaña de recollida de xoguetes para os nenos e nenas máis vulnerables do municipio de Cambados. Veciños e empresas responderon con creces á campaña de recollida de bonecos do Concello e de Protección Civil, sendo este o ano no que máis xoguetes se doaron. Cabe decir que este ano tivemos máis aportacións que en anos anteriores, pola colaboración tamén con determinadas empresas, tamén pola boa acollida por parte dos particulares, dende o primeiro día que comenzamos, que foi o día do acendido, do alumeado de Nadal. E bueno, isto tamén nos vai permitir que a diferencia de outros anos podamos facer dous repartos. Un, digamos, que coa chegada de Papá Noel e outro coa chegada dos Reis Magos, non? A gran cantidade de xoguetes doados permitirá que os nenos e nenas reciban tres bonecos por Papá Noel e outros tres polos Reis Magos. Sí, normalmente se repartían dous xoguetes por familia, tres, dependendo da idade do neno e das existencias que tiñamos. Este ano íbamos a repartir tres en Papá Noel e tres en Reyes. O investimento foi do 10% dun ano normal. O sea, que imaginarvos o número de doazóns que tivemos este ano de xoguetes. Quere dicir que a gran maioría dos xoguetes que foron doados. A gran doazón da veciñanza de Cambados fai que o investimento do Concello este ano sexa mínimo. A cantidade aportada polo goberno local irá destinada aos agasallos para os mozos e mozas máis maiores. Non quere dicir que polo número de xoguetes que teníamos que non chegaran pros nenos, o que pasa que hai nenos de certa idade que non había ese número de xoguetes, sobre todo de idade maior, e foron os xoguetes que tivemos que adquirir, pero moi poucos comparación de outros anos, a verdad. O reparto tivo lugar entre as 9 e as 10 da mañá no Salón de Plenos. Ademais das familias incluídas nos servizos sociais, o Concello garda xoguetes para outras familias que, aínda que non están acollidas aos plans de axudas, pola súa situación económica tamén se poden achegar a solicitar bonecos para os seus nenos e nenas.